Sí, home, home. Veña, pasa. Apura. Que está o señor esperando, non ten todo o día. Hola, vos días, que tal? Ai, dame vostede mágoa. Mira que andar llenos peso, meu home. Hai que ser ben valente, eh? Bueno, pois eu marcho, eh? Ala, tá logo. Ala, ala, de allá aí. De que se trata? Vostede quere que lle ande nas durezas? Non, non, a min con que me quite os calcetins xa me chega. É que levo tanto tempo con eles postos que non os dou sacado. Que veche sento, machiño. Ti crees? Eu non me acabo de ver, macho. Eu por min ia en fundo. O que pasa é que se diste que non se estila... Como vas a levar a funda, animal? Non dis que esta rapaza é elegante? Xa que la tenas que ir de traxe, caralho. E non vexe o que levo por baixo, eh? Cousa delicada, mira. Non, deixa, supoño eu que debe ser bonito. Un pouco arriscado, pero pode funcionar, xa verás. Roupa interior de categoría internacional, amigo. Pois, se ter sorte, ainda vas poder lucila. Home, claro, moi mal se me ten que dar, eh? Teño un plan que non pode fallar, mira. Ti atende, non haixes isto na tua vida. Primeiro, encho de viño ata que revente. E despois, cando estea che como a cadela, baixo os pantalóns e a vivir, amigo, que che parece? Perfecto, machinho. Oh, que me dera estar ali para velo. Pois ben, tome, onde comen dous, comen tres. Non podo, cara, que xe botango dos tiranos mortos. Me cago na cona, eu xa sabía que esquecía algo, eh? Vou non perder, eh? Ah, eu que tengo sexo gratis, que moi sacrificado. Veña, marcho, xa hora. Oxe, os tiranos mortos en Salsa Rosa. Sabes que te dijo Stalin? Que todo o mundo sabe que ti non eres tío limpio. Quen foi falar, home? Quen foi falar? Precisamente ti, un tipo que non ten credibilidade ninguna. A ver, que... Ves que te digo, Gil? E te digo agora para que o saiba todo o mundo. E o digo aquí en público. Ti és un trapalleiro. Un trapalleiro? Un trapalleiro. Mira, miña nai a mí mandarme dúas cousas, eh? A non ser trapalleiro, nin ser mentireiro, e a ser moi limpio, eh? Aí che queda eso. Bueno, onde vas? Onde vas, rapaz? Tío, séntate aí, ti, tranquilo. Mira, sodes os dous un par de mamalóns, eh? Un par de mamalóns. A xente xa está farta de vos, home. A xente xa non lle interesan as vosas caralladas, verdade, polpa? Pois non sei, eu a verdade é que non sei, mira, non sei. Non sei, non sei, non sei. Tío, quizás é unha falta de levalas, home. Sempre que as túas frases feitas... Mira, mira, eu, a culpa xa é miña. Eu xa non sei que pinto aquí neste programa de cotilleo. Eu teño moito máis estilo e cultura que vos. Bueno, mire, unha cosa... E ti séntate aí, teletrán, joder! Escoitame unha cousa. Aquí tampouco viñas presumir diante de nós de que tens cultura, de que tens graduado. Eu non teño graduado, eh? Pero son o millor xenoxidia da historia, eh? Mira, cala a boca, cala a boca, cala a boca, que como che remango un ostión, eh? Mando chos dentes a Coristanco, eh? Mando, que sinvergüenza, maleducado! Dales vergonzos, non se vos pode levar a algo. Por favor, non soporto a violencia verbal. Pero que dixo, home, se mataxe a millóns de inocentes. Esa violencia sí, pero non soporto a violencia verbal. A verbal non soporto. Por favor, normal. Non discutades. Normal, eso non. Desde logo, mirad como está o rapaz pola vosa culpa. Non a soporto. É que desde logo, tiras un cabrón, Mussolini. E ti, Hitler, non tens corazón. O que me dix? Que non tiña corazón. Eu non teño corazón. Eu marcho tamén, home, que aquí non pinto nada, vou empezar a partir bocas que... Xa que... Dale. Vamos aí a de Pinochet mandarlle uns chipiróns. Bueno, ben... Cala a boca, joder, cala a boca xa. Hoste que rayas a Cristo. Que? Pois bo, dimos os chipiróns. Non sei, a verdade é que non sei. Tens razón, eu tamén son máis de raxo. Veña, dimo. Oh. Pero oído, pero... ¡Gilipollas! Va, eu xe non estive tan ben como outras veces. Que lle imos facer? Nos temos días malos. Xa estás de volta? Cala, cala, saiu todo como o carallo. E logo, non te deixes viño de abondo? Que va, home, beber bebeu o que quixo. E logo que fallou? Non lle gustou a roupa interior, é iso que estiven toda a mañá escolléndoa. Non quero nin pensar o que levas posto. Elegantísimo, Matías, elegantísimo. Mira, sei que me vou arrepentir dito toda a vida, pero... Veña, déxame ver que levas. Estás seguro? Xame, sí, déxame ver, sí. Mira, estilo Beckham. Por iso roupa, de muller. Pois claro, home, para parecer máis sofisticado, máis sensible, máis limpo. Ti deixasme, pa. Por que non te parece ben? Como non vai parecer ben, no? Pero, que
clase tes, machiño? É que, de verdade, eu non entendo o que queren de nós. Porque se non lle gustou a tua roupa interior, que veña a Dios e me explique que caralho queren as mulleres, que non hai xeito de contentalas, joder. Iso digo eu, iso digo eu. Por favor, cállate tú, mariquita, que eu te vou meter a ti tamén. A verdade é que tens unha falta de leválas. Me cago nun tipo de... De que reis, mona? Perdón. Sí, fala. Perdón. É a idea máis brillante que... Venga. Ves? É a idea máis brillante que escrite. Métete, adelante. Mira. Y por decirte normal, este grano. ¡Mierda! ¡Soy yo! ¡Ese no! ¡Venga! Buenas noches, amigas y amigos, galegas y galegos. Teño una mala nova. Ainda que pareza mentira, houbo algunha outra ocorrencia máis noxenta que estas que acabades de ver. É o lado escuro desta nosa querida Galiza. O sketch, receitado por mal gusto, é o máis noxento de todos. Veixa. Ai, porcona, por Dios! O sabe, son o peoriño, todo moi disgustada, que mal. Sí, muller, sí. Que basta? Nada, que a pasar, nadiña. Arrea, sempre te das queixando de que non tens intimidade. Filla, é que isto un pouco incómodo sí que é, víbora? Bueno, muller, hai confianza. Por seguido posto, como se non estuvera aquí, outra caranjo. A confianza dá asco. Ala, caranjo, inda por riba non tens aquí papel higiénico. Con que me limpio, co dedo. Oi, vai valía traer unhas servilletas, un papel... Non me traer nada. Que vou a dentro e xa me lavo aí con vos. Déjame así. Rey, mujer. ¡Ahí! ¡Ay, Dios mío, Virgen de la Barca, sácame de aquí! ¡Acúdeme! ¿Qué se lleváis?